Unha especie de rescate tamén, un emú, unha ave orixinaria de Australia, leva máis dun mes preocupando os veciños de Coles, en Ourense. Apareceu nunha parcela da parroquia de Meriz e, segundo denuncian os residentes, podería estar abandonado. Mentres un veciño se encarga de darlle comida e auga, o Concello traballa para atoparlle un centro de recuperación. Non todos os días aparece un emú no medio do rural ourensán, pero en Meriz, no concello de Coles, esta ave australiana converteuse xa nun veciño máis. Leva máis dun mes instalada nesta finca, se que ninguén reclame a súa propiedade. Primeira vez que o vin no medio da carretera. Viña de regreso que viña para xa para a casa, mesmo está chegando aquí, vimos unha cousa grande na carretera, entrou para a finca, daqui colleu posesión da finca. Entre os veciños corre a idea de que podería pertencer a unha muller da zona que ten varios animais. Aquí non ve a nadie, dai veces que dá pena verlo o pobriño aí, porque non ten nada onde resguardarse. Hai agua, o frío, e vese que parece manso, que non parece bravo, pero bueno, ao acercarte a il, escapa. O emu aliméntase principalmente de sementes, ervas e froita, aínda que tamén pode comer insectos. Mentres non aparece unha solución definitiva, outro residente da zona lévalle penso e auga. Non sei como que comen, nin nada. Sei que eu vexo comendo moito tamén na erva. Comprei un sitio máis grande. A finca está aberta e os veciños temen que o emu corra perigo ou cause algún accidente. O sábado día 10 que o iban vir recoller a tardiña porque de outra maneira que non se pode coller e mientras está aquí a ver se lle collen determinación. O Concello de Coles busca un centro de recuperación ou rescate para o emú, pero de momento ninguén se interesou polo animal.